Agora soa simple evocación, pero houve un tempo no que as xentes adoitaban escoitar os sons que lles chegaban desde os campanarios da parroquia. A campá era cultura. Estaba bendicida e descifrar a súa mensaxe de badaladas de bronce altofalante para acatala parecía algo moi natural. Manexar os seus toques, traducir a vida social en repeniques era o oficio de campaneiros. Un labor moitas veces herdado que avisaba de eventos e alertas, misas e defuncións, que pretendía escorrentar unha tronada ou lle recordaba ao oído a hora do xantar, algo pro que sempre cumpría estar atento. Bueno, se toque é para empezar por as mañáns, que dá a alba, para que a xente saiba que para... Bueno, que había antes, era o que se tocaba antes, antigamente. Agora deixouse de tocar. E isto, pois, a xente xa sabía, levantábase, rezaba algo, moita xente desde o maior, e iso todo. Entón, despois, cando se dá a 1 da tarde, tocábase a 1. Para que a xente supera que era, porque agora hai relós por aí, poñan un relós, pero antes non había relós. Entón, a xente estaba traballando polas fincas e por aí, entón tocábase a 1 para que a xente supera para que hora era, que era o reloj que había, era o reloj que había. Son tres e 9 badeladas, que se chaman alba. O son das campás está intrínsecamente relacionado coa idea que temos de Galicia, non? Coa paisaxe tanto física, simbólica e sonora, non? Entón, de aí a importancia de coñecer ese código e de intentar mantelo dentro das posibilidades que teñamos, aínda que hoxe en día as funcións que cumplan non sexan as mesmas que podía haber hai 50 ou 100 anos, moitos dos toques xa desapareceran porque xa non teñen cabida, non? No novo mundo rural, pero sí é importante coñecelo e que a xente tome consciencia da importancia que ten e, sobre todo, a importancia que tivo nun pasado como único vehículo de comunicación social das comunidades rurais, non? Para ser bo compañeiro, pois hai que ter fe, hai que ter cousas, hai que practicar moito e gustarlle como todos os oficios. Se non lle gusta, pois, por moito que queira tal, pois non... Faino, pero faino sin cariño, sin amor. Bueno, agora vamos a facer os toques para a misa, para anunciar as misas e a hora que é como se toca. Esta é a primeira vez a misa. Antiguamente, que non existían os medios de comunicación que existen hoxe en día, nin había televisión, nin radio, nin teléfonos, pois a forma que había para poder comunicar á comunidade calquer evento que se producía era a través das campás. O campanario normalmente era o punto máis elevado da parroquia, ademais dispuña dun instrumento sonoro potentísimo co cual se pode dar a coñecer, o sea, comunicar a través dunha serie de sinais sonoros tipificados e que coñecía toda a comunidade, porque neso se basa. Se a xente non comparte o mesmo código sonoro, a función non se cumple, non? Agora vamos fazer o repenique para anunciar como se houbera fuego por aí. Exactamente, non se enteran dos sonidos das campanas.
sinten tocar as campanas, pero moitas veces preguntan, para que é isto? Para que está tocando? Entón, se xente maior e iso todo, pois xa está, sabe máis ou menos os toques que aquí se dan, como se fai, para o que son, e para iso todo. Toca da campana cada un ten para a súa cousa. O significado das campás dentro da cultura galega va máis alá dunha mera linguaxe de comunicación, senón que ten unha carga simbólica moi interesante. De feito, en toda a mitoloxía galega que fala das cidades asolagadas por castigo divino, como a cidade de Valverde, sempre se menciona que nesas noites de néboa se escoitan as campás baixo auga tocar a defunto, non? Entón é moi interesante como, aínda que as vilas desaparezcan, as campás, o son delas e o seu significado perdura no tempo e na memoria das xentes. O son das campás que soan baixo auga nas cidades asolagadas é un son que ven do máis alá, é un son que ven do alén, é o sonido do outro mundo.